Ola, son Claudia, teño 10 anos e vivo en Arteixo cos meus pais e penso vivir con eles pois ata que me boten fora. Hoxe é o meu cumple, mirade vos que sorte teño que o día do meu cumple teño que soltarvos todo o meu rollo. Ao que íamos, imaginaros se os homens quedaron preñados, serían? Imaginaros se os homens quedaron preñados, serían todo queixas, que se me doía a barriga, a cabeza, as pernas... Bueno, ainda que hai algúns que xa están preñados a bombo, pero a barriga é todo cervexa. Eu non me imagino, pois bueno, teríanse que privar de ir tomar a canita mentras que ven o fútbol, fumar o pitillo... Falando de fumar o pitillo, o meu pai dime que se me ve co pitillo na boca, vaime a meter de revés para apagalo. Imaginaros os homens facendo dúas cousas á vez. Imposible. O meu pai non é capaz de tomar o bocadillo e ver a tele sen que lle caia. Bueno, hai cousas que tamén fan mellor que as mulleres, ou non é verdade? Dormir a siesta, romper os vasos para coller un, rompen tres, aínda que a miña nai bate o récord da casa. Bueno, tamén teñen vantaxes, no baño non se ten que sentar, mexan todo por fora, non pasa nada. Vouvos contar o que me pasou un día facendo deberes. De matemáticas, mentras que o meu pai estaba vendo fútbol moi entretenido. Pregúntolle, canto é 4x4? E el dime, empate, nena, pois non me fixo nin caso. Continúo e pregúntolle, canto é 2x1? E el dime, oferta, nena. Cambio para a lingua e pregúntolle que é un burro. E el dime, un cabalo que non estudou. Non me fixo nin caso. Pois isto é todo o que vos podo dicir. Espero que vos gustara o que contei, aínda que penso que máis ou menos tanto homens como mulleres somos todos iguais.